Hai unha carta que eu lle escribo a Luis Stevenson, o autor de Ilha do Tesoro. Pero claro, a carta tiña que ter unha longitude determinada e hai cousas que non. Vou vos contar algo que sucede con este libro na miña vida. Que eu lle sonaba o primeiro exemplar. Saúde, saúde. Non te preocupes, mi hermano todavía tiene os escribos así buscando. E incluso, ao principio, cando éramos os dous violinos moi menos, pero atrasamos na nova camino, botei moito tempo con ganas de asesinar. Pasou por eso. Cando señas grande ou cando falas con un xente inteligente, daránse conta que é un sentimento normal e principal. Bueno, quería decir antes de que me cortara. Pero esta novela encontrei na miña casa cando eu tenía aproximadamente 8 anos. Faltabanlle as 4 primeiras páxinas, as 2 primeiras. E vin a xente de la novela. E volví a ler, eu creo que andaría na altura dos meus 12 anos, como mellor algo antes, cando me dicatei de algo que conto na cara. Do atractivo, Ilha do Tesoro, unha novela na que o protagonista xa ten un rapaz, 12, 13, 14 anos, que se chama Jim Hawkins, e hai outro personaxe que se chama John Silver, que ten unha pata de pau, que leva un ombreiro, sempre non sempre leva un ombreiro, pero bueno, todos nos asociamos a iso, que se chama Capitán Flint, que dice iso de onzas de 8, etc. Bueno, e John Silver é un personaxe que é un cabrón vampiro. Falsario, mentireiro, traidor. Pero Jim está sempre, toda a obra, peleando consigo mesmo polo sentimento de atracción que lle produce John Silver. Por que me atrae? Non o di nunca, pensa Jim, por que me atrae este individuo si é malo, falsario, traidor? Ben, pero que era o mesmo que me pasaba a min cando li o libro. O mesmo que lle pasaba a Jim pasaba a min. E por que foi tan importante ese libro na miña vida? Porque me dei de conta de que os libros falaban de mí. De que o que tiña para disfrutar da lectura, o que tiña que facer era procurarme a mí mesmo os libros. É dicir, que os libros, esa explicación do mundo, explicasen tamén este individuo, que me explicasen, que me axudasen non só a comprender o mundo, sino a comprender o mundo. E desde aquela toda a miña vida foi ler para ler. Non me importa o que digan os libros de, me importan o que os libros digan. E por iso me dediquei a escribir, porque escribo tamén para ler.